Esteiro continúa coa incerteza arredor das súas carrilanas. Todo parece apuntar que este ano non se celebrará a tradicional festa. Os conflitos entre organización e concello continúan sen ceder ningunha das partes. As carrilanas de Esteiro afrontaban neste 2025 o seu 36º aniversario. A festa de interese turístico nacional concentra na localidade a milleiros de persoas grazas á baixada das carrilanas e o Festival de Música, algo que, polo que parece, non ocorrerá este ano. A negativa da Asociación Carrilanas de Esteiro a organizar o evento deixa a festa no aire, sen posibilidade de celebración. Unha decisión dende esta organización que colleu por sorpresa ao Concello de Muros. Un pouco estranados porque o que viñan pedindo era nestes últimos meses, bueno, pois a apertura do expediente, que querían comezar co expediente, non recibiramos aínda solicitude de autorizacións nin nada, pero sí que nos pediran xa que abrísemos o expediente para levar a cabo o festival. Pediron unha autorizacións para distintos eventos que se lle foron dando, pero a verdade é que non tiñamos coñecemento de que non fosen a celebrar o festival, entón, pois, bueno, colleunos un pouquiño por sorpresa. Asegura a alcaldesa Murada que xa no 2024 detectaron comportamentos extraños dende a organización, unha situación que foi sufragada en parte co apoio do propio Concello. Que é certo que o ano pasado, pois, bueno, xa fixeran algún tipo de anuncio como ameazando con non celebrar o festival, pero bueno, ao final, por sorte, todo se reconduxo e tanto o festival como a baixada tiveron lugar con, bueno, pues, con moi bo resultado, e aí o Concello colaborou de forma activa, tanto económicamente, mediante o convenio, como con medios propios dende a Brigada de Obra e dende Urbanismo. Agora, a negativa da Asociación Carrilanas de Esteiro impide a ningunha entidade organizar o evento. Ao ser festa de interese turístico nacional, correspóndelles únicamente a eles a execución da festividade. A rexedora asegura así estar totalmente disposta a celebrar as carrilanas, polo que agora, como di, a asociación ten o balón no seu tellado. Mas un pouco collidos polas mans, porque o organizador do Gran Prix é a Asociación Carrilanas de Esteiro, non é o Concello. A denominación de festa de interese turístico é nominativa da Asociación de Carrilanas, non é do Concello. O Concello non pode facer a festa de interese turístico. Entón, bueno, o ideal sería que o seguise organizando a entidade que o veu organizando estes últimos anos. A realidade é a que é. Non é unha festa que non é organizado o Concello, e eles son os que teñen que decidir se a fan ou non.